Vicepresidenta tamén da Asociación do Porco Ceca, que tamén levo varios anos ejercendo de vicepresidenta, unha labor que está facendo a Asociación do Porco Ceca de Galicia, que estamos aumentando en ganaderías, en comercio. Ahora a xente xa empeza a saber onde se pode comprar o porco ceta, porque hasta ahora non se sabía, e ahora xa hai bastante no mercado. Tamén falo como gandeira, que teño en Rubiá, xa levo, non sei se 16 ou 18 anos ejercendo en Rubiá de ganadería. Empecé un pouco de bromas e, bueno, teño aí todos os castaños da zona cerraos, os meus e os dos veciños, claro, <laughs> que me agradecen moito porque os cerdos fai unha labor moi boa pos incendios, porque limpian os castaños, moito máis que as cabras, que están todos cas cabras, pero limpian máis os cerdos que as cabras. Bueno, e depois aparte a calidad, que non ten nada que ver co outro porco que se lle aproveita todo, pero bueno, este ten outra calidad, os jamóis, chorizos, salchichón, bueno, espectacular. E de lo a probar ahora os nosos cociñeiros que están aí, unha degustación que traen, xa veredes como cambia a calidad. Polo resto, pois nada, a xente que se anime pois a ter un pouco de ganadería, porque cos incendios que tuvemos eses anos de atrás, vai ben que nos limpien os montes. Desbrozar non vamos poder desbrozar todos, entonces hai que poñer un pouco de ganadería entre todos un pouco, a ver si quitamos os pueblos, os pobos un pouco dos incendios que nos achacaron moito nos últimos anos. Nada, pois moitas gracias aos representantes da Diputación, aquí Bernardino, que sempre temos aí disponible no Inorde. <laughs> Moitas gracias por todo, bueno, ao Concello do Barco e á Diputación por darnos estes placeres que nos dan nas plazas de abastos. Nada máis, a diputada Mari Carmen tamén moitas gracias. E agora paso vos aos siguientes.